Pois nada, estábamos paseando por aquí e vimos que había carteles de que ocuparan o cine e que iban a iniciar un programa de actividades ao marxe, digamos, dos donos do local. Estamos mirando a ver o que fan, en que consisten as actividades que propoñen. Entendo que o dono do local non estará moi contento, pero bueno, mentras non se pague nada con el, tamén se pode aproveitar para todos, non hai por que o ter baleiro, non? Pareceme ben, me estaba mirando o programa de actividades, é bastante completo, pero non entendo para que realmente son esas actividades todas, entonces quereme informar un pouco máis cal é o objetivo de todas as actividades que teñen programadas. Pareceme ben. De feito, estábamos agora comentando, son xente xoven, son eles os que teñen que loitar para que isto mellore, non? Eu creo. Parece una iniciativa muy interesante y realmente me gustaría que esto salga bien, que no haya ningún problema con la policía y con los demás digamos, gobierno, ayuntamiento y otros medios de represión estatales.